Non quixo dar nomes das distribuidoras coas que poderían estar pechando acordos, pero dixo que en 15 días contan rematar as negociacións con bons resultados. Tentan acordar tamén coas industrias un prezo mínimo pro leite, que segundo Santalla, no peor dos casos, sería de 28 céntimos. Nos estamos planteando, xunto cunha boa parte do sector industrial, é que ese é o mínimo. E dai para arriba hai que intentar configurarlle pois un precio máis alto que ese. Santalla recordou tamén que a partir do vindeiro ano e ata o 2013 o Goberno central dará axudas ás explotacións en función do número de vacas e da área xeográfica. Nas zonas de montaña, que é Forcarei, Dozón e Cerdedo, son 60 euros as primeiras 40 vacas e 49 euros ao resto de vacas hasta un número máximo de 100. Eso sería o máximo. Nas zonas desfavorecidas, que é Lalín, Vila de Cruces, Golada, Dozón, Silleda e a Estrada, a axuda serían 50 euros por vaca hasta as primeiras 40 vacas e 40 euros o resto de vacas. A estas axudas poderíaselle sumar outra adicional de 50 euros para explotacións que aglutinen 3 vacas por hectárea. Ademais, recordou, baixará dun 42% a un 26% o gravamen que lle aplica a Facenda aos gandeiros.